Por qué? Interrompémonos a nós mesmos para dar conta dunha nova de última hora. Logo da grabación deste programa, que supoñemos que verán nalgún momento, porque con este home nunca se sabe, na mañá do venres 26 de setembro, o alcalde fixo unha publicación nas súas redes sociais que anunciou o cuarto cambio en 10 días. E nós xa non podemos máis, que queren que lles digamos. De todos os xeitos, estamos ante uns cambios menores. A liña 1A pasará a chamarse liña 1 e a liña 1B pasará a chamarse liña 2. Porque sí. Ademais, esta liña 2 cambiará o punto de orixe. Non nos atrevemos a dicir a onde, porque pode que nos 2 días que faltan para este cambio decida que salga do outro sitio, de Burgos, non sei. Ademais, anunciou que o 6 de outubro produciránse novos cambios, que afectarán as liñas 6, 9, 11, 13 e 16. Esta publicación, 10 días despois do cambio o novo sistema que ia cambiar Ourense para sempre, supón que haberá cambios na práctica totalidade das liñas do novo sistema, pero estaba todo